Segundo datos da Dirección Xeral de Tráfico, no que vai de ano, 2 de cada 7 falecidos nas estradas galegas eran motoristas. Unha cifra que preocupa a Garda Civil, polo que está a realizar campañas continuas de vixilancia para concienciar da vulnerabilidade deste tipo de condutores. Un motorista adiantando un coche nunha curva e pisando a liña continua é unha das imprudencias máis comuns que cometen este tipo de condutores. Yo veo que los propios motoristas van zigzagueando entre el tráfico y, claro, cualquiera adelanta y se los lleva por delante y luego se quejan. Porque te adelantan por donde quieren, por la derecha, por la izquierda, por donde vexan eles o hueco, nos semáforos sobre todo. Igual en ciudad sí que adelantas por la derecha, pero en un semáforo. Línea continua. Hai moitos motoristas que van moi rápido facendo ese, sin sinalizar tamén. Pilotar non sempre é conducir ben, pero conducir con responsabilidade, adecuándose ás circunstancias do tráfico e do entorno, sí que é precisamente pilotar ben. Malia o aumento de concienciación e o uso do casco, a vulnerabilidade dos motoristas preocupa porque a estrada non perdoa erros, e menos aínda cando se circula sobre dúas rodas. Por iso, a Garda Civil de Tráfico está a realizar continuas campañas de vixilancia. A mensaxe que transmitiríamos é precisamente que a carretera non é un circuito, hai que deter o vehículo sempre dentro do campo de visión. Porque en moto non hai segunda oportunidade e iso reflíctese nos datos da DXT, no que vai de ano 2 de cada 7 falecidos nas estradas galegas eran motoristas e das 4 provincias, a da Coruña é a que concentra arredor da metade dos sinistros mortais con motoristas. Para nosotros son un grupo vulnerable. Nun vehículo de 4 rodas hai elementos de seguridade pasiva como pode ser o cinturón que nos suxeita ao asiento, hai airbags que precisamente amortiguan, se cabe o máis importante que venga precisamente a reducir as lesións que contan con a carrocería que protexe en maior ou menor medida o habitáculo. Son moteira e me parece que están pouco protegidas as motos. La verdad es que la mitad de las veces no nos ven o aceleran porque se piensa que nosotros vamos a frenar. Os expertos insisten na necesidade de mellorar a educación viaria porque nas estradas a seguridade non debería depender do tipo de vehículo que se conduce.